O presidente de Portos de Galicia asegurou que non se está a facer ningún tipo de vertedura na boca da Ría de Arousa. José Juan Durán fixe un chamamento á tranquilidade ao sector do mar ante as alarmas que aseguraban que se estaban a facer depósitos preto da illa de Sálvora. Eu quero facer un chamamento á tranquilidade do sector profesional do mar porque non hai ningún motivo de alarma do que se está comentando, de que se están facendo vertidos ou depósito de materiales. Non é certo, non se está facendo nada deso. Portos de Galicia, porque se dixo, non autorizou ningún tipo de vertido, simplemente porque Portos de Galicia da Consellería do Mar non ten competencia para ese tipo de actuacións. Segundo José Juan Durán, o dragado do Lérez aínda está en fase de tramitación e os materiais analizados por agora non son contaminantes. Nas análisis que levamos facendo respecto a dragaxe do Lérez, todos os materiais analizados son absolutamente inocuos, non teñen ningún problema para ser depositados no seu momento no sitio que se determine, que todavía non se determinou, porque os análisis en curso todavía están en fase, como ben digo, de elaboración. Dende Portos de Galicia manteñen que o punto de verteduras, en caso de que se autorice a dragaxe, está fora da ría e lonxe da illa de Sálvora. Ese punto de depósito está fora da Ría de Arousa, está fora do ámbito do Parque Nacional das Illas Atlánticas, pero, cando digo fora, a unha distancia considerable, e que os materiales que se están extraendo, ou que se extraerán en este caso, en su día, son, según os análisis, absolutamente inocuos para ser depositados no lugar que se determine que todavía non están determinado ni moitísimo menos. O presidente da entidade portuaria asegurou que tanto a Consellería do Mar como Portos de Galicia están abertos a dialogar e informar a calquera colectivo que o solicite.